tal? Antón, coñecémoste sempre traballando polo teu... Non te rías, pero profesionalmente moitas veces entre conflitos veciñais e moitos conflictos de ocupación. Aí vimos moitas veces traballando o noso compañeiro Antón López, pero que hoxe precisamente nos traes un tema que viviches en primeira persoa. Nunca pensas que pode ser verdad? Pois sí, estamos en plena mudanza na casa familiar, a casa da miña nai. Todo o que tiña valor xa está na outra casa, na casa onde está vivindo a miña nai. O edificio é un edificio, como dicía eu, familiar. Os xoves eu xa fun ata ali e puiden comprobar que ali dormira xente. Sabía, por eso acabábamos de ver tamén, sabía que iba a pasar se non se tomaban medidas. Este sábado, cando íbamos a tapiar... Pero me dices dormir dormiu xente que non era da vosa familia. Sí, claro, evidentemente. Vale. Sí. E cando iban a tapiar os operarios, o sábado pola mañán estaban dentro os ocupas. Despois vamos a ver, vades a poder ver a conversa que tivemos. Pois, de feito, vémolo agora. Imos ver ese encontro entre Antón López e eses dous mozos que dormiron nunha propiedade da súa familia. Bueno, estou vendo como hai movimento na casa. Eu sabía que isto iba a pasar porque o xoves pasado xa entrei na casa e puiden comprobar que había xente ali porque as camas estaban desfeitas e todo revolto. Pero tiño medo de que volveran a entrar, cousa que estou comprobando que sí. Non sei que facer, se chamar a policía, se entrar, pero estou vendo o movimento e mira, pensade, vos están aí. Hola. Hola. Habéis dormido aquí? Cantas noites? Unha noite, dúas noites? Dúas noites. Ensíname, por favor, por onde entrastes. Podemos ir? Ok, eu creo que entrastes pola terraza, pola porta de detrás. No, pola porta é normal. Sí, entrastes pola porta normal. Sí, pola normal. Pero e como fixestes? Porque estaba a chave pasada dúas veces. J'ai pas compris. Estás dicindo que alguén abriu esta porta para que entrades a dormir? Dormistes aquí? Oui, c'est casi. Tú aquí. Oui. Cantas noites aquí? Dúas? Ouais. Dúas noites. Moi, Maroc. Ça fait 5 mois. De Marruecos. 5 mois. Estou vendo que non falta nada, é dicir, estou vendo que as caixas, as cousas que me quero levar para outra casa están aquí, as potas, as baixelas, fixadevos esta caixa que está aberta con cousas que, bueno, tampouco que teñan moitísimo valor, pero quero leválas para outra casa. Porque mira como forzaron aí a... Sí, ya yo entendía. É dicir, que a primeira vez entraron por aquí. Por aquí. Deixáronse cousas aquí, os cargadores, dous zapatillas de deportes, roupa, non sei se lles daba o mesmo, se non, eu deilles tempo para que recolleran as súas cousas. Decía Antón que un nunca pensa que lle pode pasar a un, ata que pasa. Víase moita cordialidade aí, Antón. Sí, de verdade que sí. Eran dúas persoas novas, de 20 e pico anos, que dende un primeiro momento ves que non van a ocasionar ningún tipo de problema, que o único que piden é un teito para dormir, axuda, de feito pedíanme eles axuda a ver a onde podían ir, que necesitaban un sitio para dormir. Non faltaba nada da casa, é certo que revolveron moito, pero as cousas as trasladaron a outras habitacións para poder deixar as camas baleiras para poder descansar eles. Houve un momento en onde eles alteraron, me pediron que deixaran de gravar, eu creo que porque pensaba que eu os estaba mentindo e que os quería gravar para denuncialos despois. Ensineilles unha foto traballando eu e tranquilizáronse e nada máis, insistir iso, en que non faltou nada da casa e que necesitaban un sitio para descansar, non ocasionaron ningún tipo de problemas, pero, bueno, evidentemente están entrando nunha propiedade privada que eso non poden facer. Nin opuxeron ningún tipo de resistencia, non? Cando lles dixeche que tiñan que abandonar a vivenda, sen ningún tipo de problema, recolleron as súas cousas e marcharon. Sí, incluso dixeron ali algunhas cousas máis. É certo que
algunhas cousas me mentían, por suposto, non? Cando me dicían, non, que me abriron a porta unha persona, e eu dicíanlle, pero que persoa, eso é imposible, que che abriran a porta. E despois, bueno, pois vas atando cabos, víamos a ventana da terraza como estaba forzada, e entón eles entraron por aí a primeira vez, os xoves, e esta vez eu creo, estou seguro que conseguiron unhas chaves, seguramente habería varias copias na casa dentro da propia vivenda. Claro, dentro da propia vivenda. Por iso estiveron remexendo. Pero como teñen eles a información de que esa vivenda está deshabitada para entrar e ocupar? Porque nos vían xa nos últimos días sacar cousas e estou seguro que teñen fichado os movimentos que había non na casa. A terraza tamén nin estaba ordenada nin nada. E o teñen todo moi calculado. Pero bueno, insisto, non houve ningún problema, eles accederon a que eu lles puidera gravar e vin que non iba a haber ningún tipo de problema nesa situación, por eso... Mellor. Pero curioso, cando menos, que comentamos moitas veces situacións como que viviu, neste caso, a familia de Antón, no programa tocolle vivir a él e, bueno, recolleu un pouco este documento entrevistando a estas persoas. Un día máis, temos que